No núcleo urbano da Pobra estará dispoñible o aparcadoiro do Gadis situado no Paseo dos Areos, dende o sábado pola noite ata o luns durante todo o día. Tamén o aparcadoiro da Rúa Venecia, San Lázaro, a Esplanada Portuaria, o Campo da Feira, así como as proximidades do CEIP Salustiano Rieiras, onde se poderá estacionar en ambos os dous lados da vía, sempre e cando non se obstaculice a circulación. O domingo estará permitido tamén aparcar no interior do recinto do colexio. Este día sempre presenta problemas a hora de estacionar, entón, habilitamos diferentes estacionamentos en todo o que é o núcleo urbano, na zona dos Areos, por exemplo, vai haber un, na zona do Porto, na esplanada do Porto, tamén vai haber outro estacionamento. Darlle tamén as grazas a Gadis, que a verdad sempre se portan de forma moi xenerosa con nós, non? Nas festas en xeral e, sobre todo, en particular no Nazareno. Vamos a ter tamén a nosa disposición o aparcamento que teñen habitualmente, que usan habitualmente eles, na zona dos Areos tamén. Os autobuses que se despracen ata a Pobra durante o domingo co gallo da procesión do Nazareno deberán efectuar a parada na explanada portuaria. Ese día habilitaránse tamén ata as 3 da tarde 6 prazas para persoas con mobilidade reducida na Praza Alcalde II Durán.